o que se pediu dentro do Concello polos informes do Instituto Cornide foi a Casa Casares, a Casa Cornide, pero tamén o espazo en conxunto o entorno da Torre de Hércules. Casa Casares Quiroga é evidente é un lugar de referencia democrática, un xefe de goberno, un presidente do goberno republicano, non? Toda unha serie de valores, non, da democracia republicana que prácticamente parece que as esquecemos, non? Que son evidentemente fundamentais para entender o réxime que temos a partir do ano 78. Sen eles, isto sería evidentemente distinto. A Casa Cornide, un lugar referencial nesa perspectiva, non? De recuperación da dignidade democrática, e o entorno da torre no seu conxunto, porque a parte da cárcel, a parte do entorno paisaxístico, a parte de que moi ao lado dela, dese entorno da cárcel, exista un dos barrios obreiros, o barrio obreiro quizáis con maior tradición democrática e de loita democrática do século XX na Coruña, é un lugar evidentemente de fusilamento, é un lugar de execución de penas e de represalia e de represión, que é visualizado en 3 monumentos nese mesmo entorno, 3 monumentos feitos en etapas distintas, non? Iso nos permitiría tamén, facendo un bon percorrido sobre elo, etcétera, visualizar como é a propia evolución do concepto memoria, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.